Bienvenidos a todos y a todas a Cinefilia. Antes de empezar este nuevo programa, queremos compartir con vos una noticia muy boa. O venres pasado celebrouse en Santiago o acto do 20 aniversario da Asociación Galega de Directores e Realización CREA. Unha asociación que naceu no ano 2002 pola defensa dos intereses dos directores e realizadores do sector audiovisual galego. Eso foi un dos seus principais obxectivos. Durante ese acto, os profesionais da asociación decidiron premiar a Cinefilia como mellor programa de televisión. Así que estamos moi contentos e queremos agradecer a todos os profesionais que apostaron por Cinefilia e tamén esos agradecimentos van de parte de todo o equipo do programa. Seguiremos aquí apoyando e apostando polo audiovisual galego cada semana desde Telemiño. E agora imos a falar da exposición Un retrato ben merecido que estará no Marcos Valcárcel de Ourense ata o 11 de decembro. Falamos co fotógrafo da exposición, Aigi Boga. O Centro Cultural Marcos Valcárcel de Ourense alberga Un retrato ben merecido, una exposición de fotografías que conmemora o 20º aniversario da Academia Galega do Audiovisual. Uns retratos de diferentes profesionais que buscan reivindicar o peso específico do sector audiovisual en Galicia. O fotógrafo Aigi Boga falounos do seu traballo para este proxecto comisariado por María Yáñez. A min chamáronme para facer a parte fotográfica de todo o que temos hoxe aquí. Chamáronme da Academia para propoñerme este traballo e xunto con María Yáñez, que foi a comisaria, pois puxemos aí un pouco, falamos con ela máis que a directiva, como iba a ser a idea de toda esta exposición, en que consistía, que o que está aquí ás miñas costas, que son 20 retratos, e o que quería transmitir a comisaria tamén, María. O que quería transmitir María era un pouco ese espazo de casa, non? De que a Academia é unha casa onde estamos todas e todos. Retratos son sinxelos, para centrarnos nas persoas que salen nas fotografías. Para estas fotos, foron fotos de estudio que fixemos en 2 días nun estudio en Santiago. Unha cámara fotográfica, un R5 e un 50 mm, un esquema de luz, como vedes, pois moi básico tamén para que todo vaya nesa liña, non? Teño que recoñecer que é mellor traballar con actrices e actores, porque xa teñen as poses máis que estudiadas, pero moi ben, xente moi cercana, moi amable, que estaba moi disposta a facer este traballo. A exposición Un retrato ben merecido poderá visitarse no Centro Cultural Marcos Valcárcel ata o 11 de decembro deste ano. Hai 20 anos, o 13 de novembro do 2002, hundíase preto da Costa da Morte o petroleo Prestige. Desde Cinefilia queremos volver a lembrar aquelas obras que relataron desde diferentes puntos de vista e formato esta terrible tragedia. Dios mío, estou mirando imágenes aquí, isto... É terrible. É moi triste. É realmente terrible. É moi triste. O 13 de novembro do 2002 hundíase preto da Costa da Morte o petroleo Prestige. Mais de 60 toneladas de hidrocarburo acabaron afectando a maioría das costas galegas e o chapapote chegou ata Francia. O desastre ecolóxico máis grande do mundo relatouse en diferentes produtos audiovisuais, sobre todo en películas documentais, pero tamén en ficcións. O Prestige foi unha experiencia que marcou a traxectoria profesional de máis dun cineasta galego. É o caso de Marcos Nine e da súa primeira curtametraxe, Carcamans,
Una obra que, como declarou ele en diferentes ocasións, supuxo un cambio de rumbo na súa carreira profesional. E vale, estamos vendo que pa único que aparecen é pa vir sacar a foto agachados ao lado de onde estamos nós traballando tan duramente. É cinismo, pouca vergonza, que lle hai que chamar a esta xente. Se os collemos ali naquele momento, se sabemos que estaba ali, viña no medio dos contenedores e volcábamos nunha talba para que fora para Sogama, porque non sirven para outra cousa, sin vergüenzas. Soy yo lo que he hecho y cada uno es lo que hace. Su fruto, el árbol es su fruto y tiene el mismo plano y es esto. Y así mis obras son mis frutos. Este soy yo. Y ese se mató. ¿Y quién mató? Y gustaría que se me mató a mí para yo no ver cómo se matan mis obras. Una das imaxes que máis deron a coñecer a traxedia do Prestige arredor do mundo foi a que sacou o fotógrafo José Manuel Casal, o 22 de novembro, a Manfred Mann, o artista de Camelle que morreu de pena polo Prestige. A foto, que recordaba o grido de Munch, converteuse nunha das imaxes máis simbólica da traxedia. Manfred, home sen paz, documental biográfico de Simón Vázquez, recorda ese momento. Tamén o filme ecoloxista do francés Jean-Michel Vennemani, titulado Man, o home que morreu de pena. Mi amigo, él es Man, mi amigo Manfred Mann. Cuando yo era esto peor, es que tan peor que ahora. Y más de este no quería hablar. Este es como pisado en este mundo, nada más que alquitrán. Así me dejen solo, no quieren más hablar de este. A mobilización social do 2002, o nacemento de movimentos como Nunca Máis e a resposta dos colectivos ecoloxistas internacionais obrigaron aos poderes públicos a cambiar a súa política marítima e apostar pola prevención. O Fine documental relatou abundantemente ese proceso. É o caso da longametraxe dirixida por Ricardo Iovo, que seguiu o proceso electoral posterior á traxedia do Prestige, que se desenvolveu en Muxía. O documental analiza o problema político que xurdiu da catástrofe, desde unha óptica imparcial e sensible. Creo que debe haber protestas, porque senón volvemos aos tempos de sempre, de cabeza agachada e nada máis. Descubristes que a política manipula, a política minte, a política engaña, a política, cando non se ve capaz nin competente, te abandona. E de feito creo que este pobo se vai convertir nun punto de atención debido a todo eso, non? Debido a catástrofe do Prestige e o tema electoral. Vai ser fundamental. E ganen uns ou ganen outros, se venderá a bomba a platillo. Ok, porque en definitiva aquí o que se vende é imaxe, sabes? Imaxe. O filme de Manuel Prefedo e Carlos Cervella, Illa de Loito, gravado na Illa de Ons, é outro documento imprescindible, gravado neses meses posteriores á traxedia. Non queren falar de ningunha maneira. O recentemente estreado Alegría, de Luis Otero, conmemora os 20 anos do Prestige. Mestura ficción con documental e intenta facer memoria, formulando un balance sobre o acontecido. Choupados de petróleo, o que afectou a 1.137 praias e 45.000 metros cadrados de superficie rochosa.
Sobre o fondo oceánico, unhas 526.000 toneladas de fuel provocaron a morte de centos de miles de animais mariños, e entre 115.000 e 23.000 aves mariñas. A pesca suspendouse durante máis de 6 meses nos arredores da costa galega, o que ocasionou unhas perdas de máis de 22 millóns de euros para o sector. Con respecto ás obras de ficción, lembramos a curtametraxe Regreso a San Andrés, do 2006, interpretada por Francesca Loupakis e Isabel Risco. As imaxes en branco e negro do desastre ecolóxico, firmadas polo fotógrafo José Manuel Casal, convértense nunha metáfora do fracaso da relación sentimental da protagonista coa súa exparella. Dove mi avresti portato? Mi hai legato con una benda. L'hai stretta talmente forte da farmi sanguinare gli occhi. Sono qui. Intanto cerco di scucire la benda. Sciolgo i grumi di sangue e provo a ritagliarmi uno spazio ai confini del mondo. Tiene localizaciones y 8 actores. Un personaje lo hago yo y Luis se apunta a un camión. 2 semanas de preproducción y 2 de rodaje. Y el guión tiene que estar para allá. Ya sé que es una putada, Alfonso, pero es lo que hay. No vamos a rodar tu próxima película hasta que nos quitemos este marrón de encima. Sempre no ámbito da ficción, non podemos esquecer a Encallados, de Alfonso Zarauza. É un filme de metafinema en branco e negro que se fixo pola televisión e que a Televisión de Galicia nunca emitiu. Encallados é unha das obras máis coñecidas do director e relata as dificultades de facer unha película en Galicia sobre unha das páxinas máis negra deste país. Un vello mariñeiro na cama, enfermo. O tipo doulle un infarto xusto o día antes do fundimento do Prestige. Coídano o fillo e a nora. Hostia, eles saben que se o vello se entera de algo pode lle dar un infarto, coño, así que ocultanlle todo. Esto no es lo que te pedí. ¿Pero qué os pensáis? ¿Que me han puesto aquí para pagaros una terapia? Alfonso, yo hago las películas que la gente quiere ver, ¿te enteras? Puede que no te lo parezca, pero esta es la gran historia de este país. Sí, la gran historia de este país. Mis abuelos vivieron una guerra civil y mis padres 40 años de dictadura. Y tú me vienes con que la gran historia de este país son los audios de un tío que se pasa 3 meses sacando chapapotes de una playa. No, te equivocas, es mucho más que eso. Esa fue la primera vez que este país abrió los ojos y despertó. Sí, hombre. Para volverse a quedar dormido a los pocos meses. ¿Quieres que te diga yo cuál es la gran historia de este país? La que se nos viene encima. Esa es la gran historia de este país. Hoxe contestará as nosas preguntas cinéfilas o director Alfonso Zarauza, director, entre outros, de Encallados, un dos filmes que acabamos de recomendar no noso especial sobre o Prestige. Ola, son Alfonso Zarauza, nacín en Compostela, hai xa unha morea de anos, non vamos a decir cantos, e estou moi contento de estar aquí neste programa do que era moi fan. Pois foi hai pouco tempo, precisamente no Festival de Ourense, a Palma de Oro en Cannes e Triángulo de Tristeza, de Rubén Oscuán. A última serie estou revisitando series antigas dos anos 80, porque últimamente me aburren as series sempre no segundo ou tercer capítulo, entón estou vendo o retorno a Braveheart. Un clásico, pois, pode ser o A viaxe a Lituania de Jonas Mekas ou unha das miñas pelis favoritas que é La Talán, de Jean Vigo. Pois Rapa vino hai pouco e sorprendeume gratamente. Un proxecto pendente, un filme que teño aí escorado dende hai moitos anos, titúlase Islandia, e no futuro, no ano 2040 e pico, e vais a rodar entre Galicia e Islandia, pero ningún produtor se atreve a producirme, non sei moi ben por qué. Bueno, pois creo que, aínda que te digan na facultade, por aí adiante, que as cousas son difíciles, e certamente o son, eran moito máis difíciles cando eu empecé, que non había ni Festival de Ourense, ni festivais de cine, ni facultades de audiovisuais, e non existía nin o sector audiovisual galego. Polo tanto, hai que ter moitas ganas e moito ánimo, e tes un futuro por diante maravilloso. Bueno, pois moitísimas grazas por escoitarme e por estar aquí diante das pantallas. É unha sorte ter un programa como este que fale do noso cine e que fale do cine mundial e nos posicione como país. Moitas grazas.
E agora imos a repasar as últimas novidades que chegan dende a carteleira do cinema comercial e as plataformas digitais. ¿Qué viene hoy? Un pesado viene que me ha mandado no sé cuántos WhatsApps cambiándome el lugar de recogida como si fuera un ministro. Quen probou alguna vez a experiencia dun BlaBlaCar sabe perfectamente que é unha vivencia fora do ordinario. E Alex de la Iglesia, no seu último filme, claramente xoga con esa evidencia. Bueno, vámonos, ¿no? O Cuarto Pasaxeiro é unha comedia baseada sobre todo nos diálogos, no ritmo e apóyase case completamente nos seus actores. No está mal de vez en cuando ser espontáneo. ¿Yo soy espontáneo? 13:45, ser espontáneo. ¿Haces eso? Dos 4 ocupantes, o que destaca máis é o de Rodrigo. Ernesto Alterio regálanos o papel dun pesado moi logrado, sacándonos máis dun sorriso. Os demais protagonistas son correctos e móvense bastante arredor dos gags cómicos focados por él. ¿Es en serio? Te voy en serio. No seu conxunto, o Cuarto Pasaxeiro é unha media bastante clásica e cun final técnico onde a acción e o humor xúntanse en pleno estilo da Iglesia. Moi lonxe das películas máis vándalas do cineasta, o Cuarto Pasaxeiro gustará a un público moito máis amplo e ten todas as posibilidades de converterse, no ben e no mal, nun dos mellores éxitos españois de taquilla deste 2022. It's not your job to question us. You're here only to watch. O cineasta chileno de Gloria y la Mujer Fantástica, Christian Leilo, estrea a vez en cine e en Netflix o Production. We know conferring between the two of you. Adaptación da novela negra omónima, O Prodixio é unha longametraxe ambientada no rural irlandés do século XIX e protagonizada pola actriz do momento Florence Pugh. Anna O'Donnell doesn't eat. How long exactly has it been since the last time the girl ate? A pesar de estar ambientado o fanatismo religioso, as enfermidades como a depresión e a anorexia, o abuso a menores e o papel da prensa sensacionalista. And how does that feel? Full. Anna is in danger. O Prodixio ten mostra singular, magnética e trasmite unha discreta dota de angustia. Moito mérito téñenos a paisaxe irlandesa, os decorados minuciosos, a música de Matthew Herbert e, sobre todo, o traballo da directora de fotografía Ari Wegner. I am begging you, you must stop the watch. It was a terrible mistake to bring a nurse here in English. É unha película ambiciosa que non chega quizais a concretar todas as súas premisas, pero non deixa de ser un bo conto sobre a fame de contos. Unha película que vai en contra das crenzas e no seu sentido máis político. Anyone can be chosen. ¿Tú por qué no firmaste? Dímelo con el corazón en la mano, ¿por qué no firmaste? Despois estrea oficial en Cannes de gañar o premio do público en Donosti, ademais dun importante recorrido internacional, chega ás salas españolas As Bestas, a última longametraxe de Rodrigo Sorogoyen. Hola. On n'est pas venu pour faire la guerra. ¿Tú sabías que vinieron a conquistar algo? Es porque saben que éramos unos tarados de mierda. El propio dijo. Fibremente no crime de Panto, As Bestas fala dunha parella francesa recentemente mudada no interior de Galicia e que empeza un conflicto cos seus únicos veciños e que alcanzará un punto de non retorno. Me acuerdo de ti. Y ahí empieza otro día precioso.
Sorogoyen, junto con la sua guionista abituale Isabel Peña e con un reparto de actores magnífico, construye un film que se dividido en dos, onde o drama psicológico acabará tomando o protagonismo sobre o thriller. Estabas grabando, ¿verdad? ¿Verdad que me está? Mais jusqu'à quand? Pourquoi le coup d'après? Tu sais très bien qu'ils vont pas s'arrêter. Ils sont intégrables. Asbestas è un ritratto violento e duro d'una Galicia caníbal, d'una garifona rural mais parecida o spaghetti western che aos clássicos John Ford. Francés. È un dos filmes espanhóis do ano, non o perdades. I still remember the first time we came here. Martin thought that we had found the perfect place. We wanted a quiet life without the people who tell you do and what to do. Para os que queren saber máis sobre o crime real do holandés Martin Verforner, na aldea preto de donde Chano Piñeiro rodou sempre xonxa, recomendamos ver A Santo Aya, documental de Becker e Mener e producido pola valdeorresa Cristina de la Torre. Martin Verfonden desapareceu o 19 de xaneiro do 2010. A última vez que o viron foi conducindo o seu coche cando volvía de facer unhas compras. In the beginning, I really was convinced that what happened to Martin, it must have been an accident. No digo nada porque no lo sé, pero tuvo que ir para otro lado o lo llevaron para otro lado. É un dos mellores documentais que se gravaron en Galicia nos últimos 10 anos e está disponible en Amazon Prime. But then you start thinking about everything what happened before. Encontramos algunas balas. And then you realize that can't be possible. ¿Dónde está? Así, ahora, enfrente de cámara. Something terrible has happened here. Muchas gracias a todos y a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven, aquí en Telemiño. Mientras tanto, como siempre, buone visioni!